Bueno, ¿qué tal? Muy bien. Bueno, Carlos Xavier Ares Pérez é escritor, músico e investigador social. É doutro dos grandes epicentros do entroido galego, como é Viana do Bolo. Autor de diferentes escritos de temática etnográfica, sobre todo tamén vinculados ao entroido, artigos, ten participado en conferencias, en ponencias, en xornadas ao redor do entroido, en Polaxero, en Asturias, non só en Galicia, e ademais é autor de varios traballos audiovisuais, é colaborador en programas de radio e de televisión, non? E hoxe vai nos falar de Viana do Bolo, 100 anos de entroido, non? Co cual é moi interesante porque, bueno, vamos poder coñecer unha das zonas máis interesantes en canto ás expresións que teñen do noso entroido. Cedolle xa a palabra e agradecemoslle, como non, que este hoxe con nos aquí nestas terceiras xornadas. Aquí, para a grabación. Ai, sí. Da gusto ter así xente con... Secretario. Non estar en todo. Sabedes que os Secretarios homes por todos os non lados. podemos facer dúas cousas a vez e xa... Ahora está ben. Bueno, boas tardes a todos. Eu veño dende Viana do Bolo. Bueno, primeiro agradecer, obviamente, a Saga que me tivera convidado. Non sei se se me escoita. Estou un pouco acatarrado, un pouco polo, bueno, son os efectos colaterales de ter vivido entroido hai tan pouco tempo, non? Entón, bueno, eu vou vos falar do que sería o entroido de Viana do Bolo. Eu vou facer bueno, vou camiñar dende os primeiros anos de 1900 ata o día de hoxe. Entón, eu primeiro quería presentarvos un pouco de onde veño. Bueno, vexo que por aquí ibas xente ahora que estuvo aquí, Héctor, xente de Laza, que sí que sabedes un pouco, pero non sei se todos sabedes un pouco, tedes algo de coñecemento de Viana, onde está Viana, máis ou menos. Entón eu fixen bueno, creo que aquí se pode amosar vídeo, non? Sí. Vale, este é un primeiro vídeo, eu vou facer un Vianas. Vale. Vin que antes puxeche un... Si non podo reproducir. Baixa voz. Podes parala? Estaba llamando, non? Para baixar, xa hai imaxe. Vale, si pongo... Ten imaxe tamén? Bueno, non sei se se ve, que eu desde aquí non vexo. Non se ve. Pois se non se ven as imaxes... As imaxes non, o vídeo. Estou perdido. O vídeo. Se non se ve o vídeo... Con ese. Vale, páramo. Xa controlas. Vale, para baixar o volumen... O volumen está aí. Vale, quería música un pouco máis tenue porque, primeiro, bueno, son 2 minutos onde vou a presentar un pouco Viana para poñervos en situación e despois arrancamos, vale? Unha pequena montaxe que fixen. En fin, a ver. Perdón. Bueno, da igual, despois o collemos. Entón, mentras se vai pasando esta imaxe, vos vou a ler un pouquiño unha información de Viana e despois, se vos parece, pois xa arrancamos. Necesito menos volumen. Xa controla aí.
fórmanse as primeiras rochas do chan vianés no período ordoviciense da era paleozoica, hai ao redor de 500 millóns de anos. E os primeiros vestixios de vida humana lévanos ao pobo celta, en concreto a tribu Víbalos, que se asenta nun castro encadrado no lugar que hoxe ocupa a zona bella da vila e deixa diferentes asentamentos no resto do concello. No ano 1728 atópase unha prancha de bronce labrada que pertencía a esta tribu. Os primeiros pobadores verdadeiramente asentados en Viana en carácter nómada foron os gregos emigrados da Guerra de Troia, que chegaron no ano 1119 a.C. En diferentes etapas da historia van deixando a Viana baixo dominio e influencia das culturas e civilización romana, mozárabe e visigoda. E xa a partir do século VII son os diferentes reinados da coroa española os que marcan os destinos destas terras. O concello de Viana do Bolo está situado ao sureste da provincia de Ourense, a cabalo entre Galiza e León. Presenta unha extensión aproximada de 270 km², estando formado por 52 núcleos de poboación organizados en 35 parroquias, nos que viven preto de 3.000 veciños. Asentado nun entorno montañoso, mistura zonas de vales salpicados de ríos e regatos, os cales dan auga aos encoros. Está encadrado entre os macizos de Invernadeiro e a Serra de Queixa ao oeste, Serra Segundeira e Porto ao leste e ao sur os montes de Frieiras e Serra Seca. Pódense diferenciar dúas unidades xeográficas, o sector occidental formado por os vales dos ríos Camba e Vivei, e na zona sur, leste e oeste os terreos montañosos das serras orientais. O río Vivei marca o límite norte-sur coa provincia de Zamora, formándose en coros de San Sebastián e Pías, que cunha altitude superior aos 1000 metros son os máis altos de Galiza. A altitude media de 1229 metros, sendo o pico máis alto a Pala Pechada con 1580 metros. Disfrutamos dun clima oceánico de montaña, chuvioso, templado, de invernos fríos e veráns calurosos. Bueno, pois esta é a nosa terra e dende hoxe pois todos estades convidados a visitala. Vale, pois bueno, con isto simplemente quería facervos un achegar para que un pouco coñecerades Viana. Entonces, para empezar, os primeiros datos na escrita que temos sobre o entroido de Viana pois están recollidos neste libro, La aldea gallega, de Nicolás Tenorio, e bueno, os fixe unha diapositiva un pouco para que vexades quen foi este home. Bueno, el chegou a Viana nomeado xuiz, chega no ano 1900 para sustituir pois a outro xuiz que o botaron da vila ao entorno caciquil, bueno, o tirotearon, escapou con vida, pero se foi, e chegou Nicolás Tenorio, pois a verdade, nun entorno un pouco difícil, que incluso este libro o tivo que estar recollendo as notas e todo a escondidas, porque ese entorno caciquil contra o que el tampouco, bueno, pois facía o que lle dicían, pois tentaban decir que en vez de atender as súas funcións de xuiz, pois realmente o que estaba facendo era poñerse a escribir un libro. Entón, bueno, el fixo diferentes publicacións de referencia vianesa. Nos sobre este libro, bueno, eu teño un amigo en Viana, Óscar, entonces un día díxome que por que non facíamos unha representación, unha dramatización do que Nicolás Tenorio conta neste libro sobre o entroido. Entonces, bueno, puxémonos a pensar, coa axuda de outros amigos, pois tamén que nos fixeron de figurantes, pois dramatizamos unha carta que Tenorio lle escribe a un sobriño del, despois de ter vivido pois o ser primeiro entroido na vila, pois eso, no ano 1900. Entón, como pecho aquí? Como pecho para volver a carpeta? A carpeta, así, vale. Así, espera, no, vale. Bueno, entonces, o que vos decía, fixemos esta dramatización, e vou vos poñer, son 10 minutos nos que se explica, nos que Tenorio, a través da voz en off do meu compañeiro Óscar, pois, conta como foi o entroido o primeiro entroido que el viviu na vila. O fixemos, vades ver que está a voz está en castelán porque quixemos respetar pois o idioma no que foi escrito polo autor. Entón, bueno, pois se parece, poñémonos en situación, imaginamos pois unha fría noite destas do inverno de Viana do Bolo, de febreiro, e a Nicolás Tenorio pois na habitación que tiña arrendada
póndose a escribir unha carta, seguramente pois á luz dun candil, como diría pois o maestro Ansel Fole, se pon a escribir pois isto que vos vou a poñer. Ábreme, hai que ver de que tes máis. Abrir con. No vexo. Abrir con. Aí está. Ai, media player. Se quero subir o volumen. Si, ahora sube. Aí. Si, que se escoite. Escoitades ben? Aquella mañana apareció con un sol espléndido, extraño para el mes de febrero, pero parecía que todo hacía presagiar que aquel jueves no era uno más. Después de desayunar, todas las mañanas solía dar un paseo por el pueblo, y en aquella me detuve frente al colegio, porque un gran alboroto salía de su patio. Así que le pregunté a Serafín, el hijo de la familia que me arrendaba la habitación, y me explicó que hoy era el jueves de compadres. Ese día siempre No, dame igual. elegían a los reyes de gallos, rey y reina. A ellos después los llevaban en procesión hasta sus casas, donde le regalaban desde el balcón castañas. Qué curioso, dije yo, y es que daba gusto oír a esos chiquillos gritar y cantar: ¡viva el rey, muera el gallo, 401 caballo! Decidí a seguir con mi paseo. Invadí una taberna de Manzairas para preguntarle a Pedro que me contase las cosas que pasaban esos días de carnaval aquí en Viana. Más o menos me vino a decir que todo empezaba ese mismo jueves, llamado de compadres, con la elección de los reyes de gallos en el colegio. Y dijo que esa mañana las mujeres habían robado ropa a los hombres, y con ellas se disponían a vestir un compadre, un muñeco de paja con ropa robadas, y que lo habían Prefiero con la botella. colocado en el cantón de la plaza. Allí los mozos del pueblo intentarían apoderarse de él, pero las mujeres muy fieras lo defenderían con mucha garra. Y si los hombres se hacían con él, entonces lo despojaban de las ropas y lo quemaban con mucha algarabía. También que me contó que por la tarde, ese mismo día salían a correr la fariña, tirándose harina unos a otros, intentando meterla en la boca, y los juguetes, prendiendo fuego a trozos de lino que luego se tiraban unos a otros. Y te puedo asegurar que así es, porque yo mismo probé el sabor de la harina aquella tarde. Hasta me quemaron un poco de la barba por los juguetes, que yo sí que lo reconozco. Yo también le tiré alguno por debajo de la enagua a Margarita, a la hija del secretario del ayuntamiento. Te diré, Raúl, que lo que viví aquellos días nunca lo había vivido, por extraño y divertido que parezca. Esta gente de Viana tiene algo especial. Todas las tardes, a partir de aquel jueves, se juntaban muchos de ellos con instrumentos de percusión, la mayoría caseros, como sartenes o botas, y salían a tocar por las calles. Además, aquí es costumbre que los de un pueblo vayan a otro tocando, y luego estos le devuelvan la visita. Tienen todo muy bien organizado. Pero si ya te extraña lo del jueves de compadres, ya verás lo que pasó en el de comadres una semana después. ¿Te acuerdas de lo de los niños en el colegio? Pues ahora tiene lugar la fiesta del gallo. La tarde anterior al jueves de comadres, no tienen clase y se dedican a hacer las banderas. Es una vara delgada, a uno de cuyos extremos sujetan con un alfiler unas como aspas de papel puestas de frente, y cuando corren dan vueltas rápidas sobre el viento. Así, en la mañana siguiente, al toque de la gaita, se reúnen para ir a buscar a los reyes. Salen al tablado y allí hacen este ritual. Sentados en trono, sueltan los gallos, y corriendo con las banderas los aturden y los cansan. Después, todos ya cansados, los gallos y los rapantes, se van a comer cocido gallego y arroz dulce. Por la tarde, se reúnen y van a buscar al rey, y luego a la reina, a cuya puerta de su casa se llevan
Ben, bueno, pois a partir desto que nos deixou escrito Tenorio, bueno, pois eu publiquei, que vos trouxen hoxe para repartir, se che parece, eu publiquei unha pequena guía de personaxes de Entroido de Viana, o publiquei para a Asociación de Folións Rurais de Viana do Bolo. Eu puxen os textos, están ilustrados con os carbonciños dun artista tamén vianesa, Mariluz Pérez, ela leva moito tempo afincada na localidade de Málaga de Estepona, ela fai exposicións, é dibuixante, pintora, ela, pois tivo a ben ilustrar sobre todo estes personaxes que están perdidos, como este que vedes agora nesta lámina. De aquí fixemos unha extracción dunhas láminas que tamén fixemos exposicións. Entonces, co meu texto, pois ela co seu lápiz empezou a dibuixar estes personaxes, algúns deles que ides ver que están perdidos e que sí que estamos tentando recuperar. Son as que quedaron, non teño máis, entón, se vos parece... Miguel Coxe está de secretario para todo. De azafato. Entón, pois as repartides e as trouxen para que... Eran as que quedaban, o sea, para que teñades un pouco. Entonces, empezo vos a falar, polo primeiro personaxe, que este que hai aquí, que é o Ventrudio. Tenorio neste documental que vos puxen, pois xa nos falaba del. Este, digamos que nunha festa patronal, pois sería o paso máis importante da procesión. Salía o martes de Entroido no folión, era o personaxe principal, pois sabedes, feito con pallas, vestido de calqueira xeito, soía ir pois a cabalo enriba dun burro, ou a veces o levaban nunhas padiolas, e si que anunciando a súa chegada sempre iba unha persona máis adiante do folión que levaba unha corna de gando vacún que iba facendo soar precisamente para avisar de que chegaba o Entrudio. Como digo, era o personaxe principal do Entroido vianés pois nestos primeiros anos do século XX, finais do XIX, que máis ou menos na época que nos deixou escrita don Nicolás Tenorio. Este personaxe, pois, hai 3-4 anos empezamos a recuperalo, sacamos un martes de Entroido, un pouco novedoso, estamos tentando pois saber si podemos continuar pois recuperando. Como dicía Tenorio, neste vídeo que vos puxen, o seu carón, no folión, pois iban dous personaxes, a Bella e o Zamarreiro, que vos porei despois. A Bella, estes textos, xa digo, son as láminas, os textos que vedes aquí, pois son os mismos que están na guía que vos repartín. A Bella, pois era, digamos, o personaxe cómico da comitiva do Entroido. Era un home vestido de muller, levaba un cesto de mimbre hecho de cinza, que iba pois tirando a xente pois que estaba vendo como pasaba toda esta comitiva. Era o elemento cómico porque, era un home normalmente bastante xoven que iba vestido de señora moi maior, entonces, pois de repente empezaba a dar chimpos, a facer unhos movimentos que para nada se imaginan unha persona de tan avanzada idade, non? Entonces, pois eso provocaba os sorrisos da xente que os estaba vendo. Con el, pois con ela ían o que son os zamarreiros. Os zamarreiros para min, penso que todos máis ou menos sabemos... Continúa, perdón. A figura do boteiro, da que vos falarei ao final, que é a máscara principal do Entroido de Viana hoxe, pois para min o zamarreiro pois é o pai do boteiro. Penso que é un zamarreiro evolucionado con unha diferente ornamentación, pois foi como se chegou o boteiro, e outras cousas que despois vos explicarei cando chego o boteiro. O zamarreiro iban varios en número, era o que era, digamos, o elemento disuasorio da comitiva, non? Era o que, pois, se alguén se equivocaba no toque do folión, que iban tocando bombos, aixadas, se alguén se equivocaba, pois o zamarreiro trai o seu nome precisamente por ese pano, ese zamarro que leva pendurado do pau que leva na man. Ese zamarro iba untado pois en barro ou en cinza, entón o que equivocaba o toque pois levaba co zamarro. Os que se metían moito no medio non deixaban pasar a comitiva tamén lle daban para que os deixaran pasar. Os que se quedaban na casa e non querían sair a vivir o Entroido, porque a festa do Entroido pois é para salir todo o mundo á rúa, pois tamén contan que entraban nas casas e sacaban a golpe de zamarro pois a todo o mundo a que disfrutaran desta festa. Estes Entrudio, Bella, Zamarreiro son tres personaxes pois eso, que
que lamentablemente están perdidos, non? A vella, desde que eu fixen esta publicación para a Asociación de Folións Rurais, pois eles empezaron a sair, sobre todo martes de Entroido, empezaron a sair vestidos de vellas a tocar o folión e tamén a botar a fariña. Entonces, bueno, pouco a pouco, pois a ver si o seguimos recuperando, porque, bueno, levan, pois, máis ou menos, pois, 90, 100 anos desde que se perderon. Despois pasaríamos a outros elementos. Eu o que quero é facervos unha evolución do Entroido de Viana, parándome en cada un dos elementos, dos personaxes, das máscaras que forman parte del, non? Entón, outro sería as comparsas. As comparsas aínda hoxe cada vez menos, pero siguen saindo de finais do 2000, no 90, sí que saían aínda bastantes. Soen sair máis nas aldeas de Viana que na propia capitalidade do concello. Sempre están formadas por un grupo de música, digamos que iban acompañados músicos, danzantes e cómicos. Os músicos van patroneados por un director que os vai dirixindo. Despois van os elementos cómicos, que son, se vedes aí, que se chaman o payaso e a señorita. Ahora os vou ir amosando imaxes reales onde se ve mellor, que estos serían a parte cómica. E despois van sempre dous boteiros que non están aquí neste debuxo, porque, bueno, están debuxados despois cando cheguemos ao boteiro. Estos son escenificacións, pois, o que son os típicos teatros de rúa, máis ou menos, pois, imaginadevos dende a época grecorromana ata hoxe, pois, diferentes manifestacións de rúa que se fan, titiriteiros, pois, de todo. Entonces, máis ou menos o que sempre facían o mesmo ritual, non? Saen á rúa, van tocando, de repente o director manda parar, os boteiros se poñen quietos, moven as esquilas, e entonces dan para que a xente empece a calarse, porque vai a empezar o que é a representación que fan o payaso e a señorita, e a veces algún outro que lles axuda, que está por ali entre o público, que sería do que son as disputas. As disputas, bueno, pois son unhas composicións poéticas. A verdade é que non gardan unha métrica definida, nin unha rima, o sea, poden ser... Normalmente eu penso que van un pouco entre o que sería, bueno, non sei se aquí hai algún experto nesto, entre tanto de arte maior como menor, entre o que sería a copla e o serventexo, máis ou menos, dende octosílabos en decasílabos, por aí, máis ou menos. Despois a rima, pois, pode ser, normalmente son de 4 versos, son irrimados os pares, consonante, asoante, bueno, máis ou menos, pero os impares son quedar libres. Digamos que é unha forma de xente da aldea que de repente se sentaba a escribir e trataba de buscar certa rima, isto que realmente engrandece a estas composicións. Entón, a temática soía ser normalmente satírica, así tamén de agradecemento, porque se utilizaba moito para que un pobo iba a visitar a outro. Entón, pois, o ano seguinte lle devolvían a visita, e pois a primeira parte da disputa pois era agradecerlle ao pobo de gracias por terme convidado e gracias tamén por ter vido o ano pasado onde a nós, non? Na parte satírica, pois, bueno, houve moitos anos nos que o Entroido pois chegou a estar casi prohibido, entonces sí que se aproveitaban estas disputas, pois, casi para decir en público o que prácticamente estaba ata prohibido pensar en privado, vale? Entonces sí que aproveitaban este tempo de Entroido para esta transgresión e poder decir eso. Unha vez que a disputa remataba, pois os boteiros volvían a marcar que as esquilas, o inicio da música, e seguían hasta a seguinte parada. Eu aquí, bueno, vos trouxen diferentes imaxes de comparsas. Esta é unha finales dos anos 50, bueno, vedes, arriba hai un boteiro, non leva o que a careta, pero bueno, máis ou menos aí están os músicos. Esta é unha comparsa xa anos polos 60, máis ou menos, 65. Aí se ve perfectamente os dous boteiros, o director. Bueno, aí non vemos o payaso e a señorita, pero sí que xa empezaban a uniformarse. Aquí temos unha xa, bueno, bastante máis ampla, este dunha aldea de San Cibrao, moi pretiño de Viana do Bolo, e aí vemos a mesma que anterior, todos uniformados, e van cos dous boteiros. Nesta vese moi ben o que é toda a composición. No centro tedes, bueno, o payaso, que está ese que ten ese pau aí collido no medio, a señorita, os músicos,
o director e arriba, no medio, e os dous lados pois os boteiros cas súas máscaras. Estas son, bueno, pois xa vos digo, empezaron a partir de anos 50, 60 empezaron a sair. Aquí temos outra, esta é, bueno, pois, de Quintela do Pando, moi pretiño tamén de Viana. Sempre xa vos digo, a mesma composición. Aquí xa pasamos a época de color. Entón, bueno, pois aí temos tamén os boteiros, os músicos, co paraugas pois temos a señorita, o payaso, do outro lado temos a señorita, sempre, como vos digo, os mesmos. Isto está en Penouta, xa é nos anos 80, outra aldea de Viana. Aí temos unhas máscaras de boteiro, bueno, para min preciosas, impresionantes. Tamén vemos o payaso, a señorita, bueno, sempre, como vos digo, a mesma composición. Isto é finales do 90, donde vemos o momento que vos dicía antes. Aquí tedes os boteiros, un boteiro aí movendo as esquilas, mandando parar para a música, empeza o que a representación pois co público vendo todo, non sei, un pouco, bueno, para que vexades o que vos estou dicindo un pouco en imaxes. E para rematar, pois nada, vos preparei esta diapositiva pois un pouco para a modo de repaso. Payaso, señorita, director de música e boteiro sempre dos, o que a composición da comparsa. Bueno, se despois tedes algunha cousa que quereades aclarar sobre algún dos que estou falando, pois me preguntades. E agora paso pois o que serían os lardeiros. Agora lle chamamos lardeiros, anteriormente eran a comadre e o compadre, como vimos no vídeo de Tenorio. E bueno, el xa explicou, no vídeo se explicaba perfectamente, non? Hoxe en Viana, pois o pistoletazo de saída da festa pois empeza os xoves de compadres, perdón. Aí pois antes, como se contaba, pois eran as mulleres as que facían o compadre, ou se fai o lardeiro, pero bueno, se fai entre todos, se colgan un mastro na Praza Maior da Vila, dende aí pois preside o que son os actos propios do entroido. Antes, pois, bueno, xa escoitastes, había unha guerra de fariña, unha guerra de sexos ben entendida, para ver quen era capaz de sacarlle pois o boneco o sexo oposto, coa intención de, bueno, pois de triunfar e de queimalo finalmente. Algo que non pasaba, porque son os bonecos feitos en principio se facían con palla, que non pasaba co entrudio, que como vos decía era o personaxe máis importante do entroido. Tamén estaba a mesma composición, feito igual, sin embargo non remataba queimado. É máis, solía guardarse moitas veces nas vivendas para o ano seguinte. Quen quedaba co entrudio na casa todo o ano, pois realmente se sentía moi agraciado do pobo de que yo deixaban, non? Era unha honra. Aquí temos, bueno, pois os lardeiros, estos son de fai poucos anos, colgados, pois eso, nun mastro na Praza Maior da Vila. Aí se ve como se penduran. Aí están, pois, o domingo de entroido, o domingo gordo, o que chamamos o domingo gordo nós, pois aí están arriba, pois na súa torre de visía, recibindo a xente que chega para o desfile, e despois pois presidindo tamén o que o desfile de folións. Bueno, pois neste ano, despois os falarei tamén dos folións un pouco, pois creo que houve 33 folións desfilando polas rúas da vila, o sea, un desfile de máis de 3 horas, realmente impresionante o xogo de sons que se pode escoitar. Aquí vemos, bueno, a xente, a verdade é que isto toma con moito humor na vila, e fan diferentes, vas vendo polas fiestras da xente, polas terrazas, e vas vendo como montan diferentes lardeiros e lardeiras que van colocando realmente. Está moi, vamos, un elemento moi interiorizado da xente de Viana, e nas aldeas tamén, as aldeas no entroido pois teñen o seu lardeiro e a súa lardeira colocado, anteriormente, como decía, chamados comadre e compadre. Outro das mascaradas que nos falaba Tenorio, pois é a mascarada da mula e o maragato. Esta, pois, tiña lugar o domingo de entroido. Agora simplemente a mula o que fai é sair, daen os anos non saía, pero bueno,
no folión no que eu toco, no folión alternativo, pois a recuperamos este ano, pois voltamos a sacar a mula a rúa no desfile. Simplemente, bueno, a mula, pois, como se contaba no vídeo, pois nada, un armazón á cabeza e van dúas persoas metidas dentro, son as que representan, e saían dende a o cabo da vila, dende a parte bella da vila, e baixaban ata a Praza Maior, e iba a mula, o Maragato, un pouco paradiando a estes personaxes comerciantes e negociantes que viñan dende esta zona. E despois levaban uns acompañantes, que son eses que na lámina vedes aí, unhos rapaces que solían levar a cara tiznada, as roupas voltas do revés, un pouco, bueno, pois para ter unha apariencia un pouco distinta, non? Máis entroidal. E o que facían era tentaban coller a xente, subila ao lombo da mula e metela nun bar e que fora o que pagara a ronda, non? Normalmente teñan cuidado de coller a xente, digamos, con posibles, para que quen tuvera que pagar a ronda de todo o mundo, pois fora xente que poidera facer, non? Que tuvera, pois, unha solvencia. Unha vez que chegaban ao centro da praza, bueno, pois se facía sempre o mesmo ritual. De repente a mula caía no chan, esvaecida, pois con unha doenza que era imposible que se levantara. Entón, bueno, casualmente sempre había por ali un veterinario, pois que lle facía un rápido diagnóstico e lle daba, bueno, pois a medicina correspondiente, que era que, bueno, mandaban a un destes axudantes ao bar, volvía cunha cunca de viño, o Maragato levaba un bolso a xeito de morral. Non sei se por ali, por a zona de Viana, algún pobo, cando son os cantares de reis, non sei se, digo por explicar un pouco, pois o primeiro que se fai é escoller o morraleiro, non? Que é a persona que vai a levar ese bolso, e que van cantando polos reis, van cardando dentro dese morral pois todos os alimentos que lle van dando, que despois, bueno, pois na casa do pobo fan o típico chocolate e acaban comen esas cosas. Entonces esa especie de morral que levaba sempre este home, o Maragato, pois dai saca uns anacos de pan, con azúcar, pois os bota típicas que se coñecen por ali, non sei vos, pois as sopas de burro cansón. Lle daban eso a beber a mula, bueno, pois sanaba de vez, puñanse de pé e outra vez empezaban a dar couces, na fonte da plaza pois mollaban a cabeza e a mollar de auga a xente, e a xente, bueno, pois corría para os lados, era un pouco pois o rito que se facía, pasaba outro rato, volvía a caer, en fin, pois era a festa que había o domingo pola tarde na rúa. Hoxe xa vos digo, simplemente é un elemento máis da comitiva do folión, vai dando couces, apartando a xente, un pouco axudando o que é a tarefa, digamos, do boteiro, pero sí que este ritual anterior pois xa non se conserva. Aquí temos, bueno, pois unha imaxe da mula subindo cara á zona bella da vila, e aquí temos pois este desfile de hai uns anos, pois a mula en plena acción. E este pois este ano, bueno, nos recuperámola, sacámola este ano, aí está, pois, bueno, tentando un pouco recuperar as cousas perdidas. E paso a outro elemento que este, bueno, non está na guía, non inclui na guía, bueno, non fixe unha representación animal, pero bueno, nese momento, pois, cando escribín esta guía, pois, non sei, decidí non incluílo porque, bueno, fixen outras cousas con este personaje que me parece impresionante. Este non é do propio Benadobolo, é de Fornelos de Filloás, unha aldea de Viana, que teñen un folión moi peculiar, porque ademais de ter, despois vos vou amosar tamén, ademais de ter este elemento, a potumada, teñen tamén o seu propio boteiro, que é diferente de Viana, é máis parecido de Vilariño de Conso, non sei se coñecedes, que por proximidade, Fornelos de Filloás está máis preto de Viana, como vos dixen ao principio no que vos lin, ten 52 aldeas, están moi espalladas, bueno, Fornelos está máis preto de Vilariño que de Viana, igual por eso pois que o boteiro sexa máis parecido ao deles. A patumada, bueno, a min é un elemento que me encanta, está feito con, bueno, a cabeza, en un armazón está feito todo con peles, aquí vos poño esta imaxe,
un aspecto, bueno, pues totalmente demoníaco, podemos decir, leva un pau con eses cornos de castrón, outro elemento tamén, digamos, do demo, unhos cornos que están feitos con madeira de bidueiro, colmillos, eses ollos brillantes para transmitir pois máis terror. Antiguamente saía neste folión de Fornelos e o que facía era un pouco ao xeito do, digamos, por exemplo, do oso de Salcedo na prova do Brollón, que o que fan é levar as mans manchadas e van collendo a xente e llevan, bueno, pues, llevan manchando toda a cara, non? Pois era o que facía. Oxe simplemente se adica a asustar, leva dentro un elemento sonoro que cando se achega a xente pois fai soar un pouco para amedrentalos máis, e bueno, pois lles dá algún golpe con eses cornos que leva na man. O que lle fan a este elemento para dotalo de máis volumen e de máis, digamos, para que impresione máis, é que o que o leva, tanto pola parte de adiante como por detrás, lle colocan un saco de palla, non? Para que colla precisamente máis, bueno, aí tedes unhas imaxes desfilando, estas son fotos deste ano, vale? Aquí se poñer porque aí se ve realmente o volumen que colle, o sea, tratan de amedrentar tanto co que hai imaxe como coa presencia, non? Leva un saco cheo de palla por adiante e outro por detrás precisamente para coller, como digo, máis volumen e tratar de amedrentar máis a xente arredor da que pasa. E bueno, deixados todos os anteriores, como vos decía, hoxe a máscara máis importante de Viana pois é o boteiro, vale? Eu, como vos digo, como vos decía antes, a miña teoría o vexo como unha evolución do zamarreiro. Hai outras diferentes, perdade, pero que teño a garganta, diferentes, bueno, opinións, estudios, non, que dicen de onde pode vir a procedencia do boteiro, o emparellan, bueno, pois o dicionario antropolóxico de Galiza, pois o emparenta coa figura de Pedro Botero e as súas caldeiras. Pedro Botero, bueno, unha representación do demo que se di pois o que era un home que mataba mouros, os metía nas súas caldeiras de aceite fervente, co seu tridente pois os metía para que non saíran, ou simplemente que era directamente o demo cunha representación toda de cor negra. De aí pois tamén pode ser polo que outra das cousas o que é a máscara do boteiro, que sempre se xa de cor negra, inda que últimamente se está perdendo esa tradición e a xente está empezando a facer, por facelo, digamos, máis bonito ou máis diferente ou máis personalizado, sí que se está perdendo un pouco a esencia, e é un tema que a min realmente me preocupa. Outros, bueno, pois dicen que pode ser que parodien pois os antigos cobradores de impostos ao servizo da nobreza, incluso que por o seu colorido que poidan ser traídos de xente retornada, de emigrantes retornados de América, ou incluso outra corrente de opinión pois relaciona tanto boteiros como, non sei, troteiros de bande, os vergalleiros, bueno, varios que hai aí, os zarramanculleiros, diferentes, incluso diferentes máscaras que din que podían ser o que eran os antigos nas batidas de caza, os antigos espantadores de animais que utilizaban nas batidas de caza a nobreza. Organizaban a batida e contrataban a xente, contratábanos, pois, bueno, un pouco para que escorrentaran a caza hacia os lugares onde les estaban esperando, bueno, pois, coas escopetas para matalos. Isto se argumenta pois que son todas estas máscaras sempre responden un pouco aos mesmos parámetros, é dicir, levan un elemento sonoro que serían as esquilas ou as chocas para escorrentar a caza, moito movimento, un pau na man, unha monca, como no caso do boteiro, un pouco pois, bueno, pois para abrirse camiño no monte ou defenderse, incluso se é o caso, e a cara tapada. A cara tapada, bueno, en principio era pois un privilexio que lle concedían, como digo, a estas personas, porque cando remataban as xornadas de caza, o que facía o nobre en cuestión, o anfitrión, convidaba a todo o mundo a cear na casa, e incluso convidaba tamén a estas personas que, para que non ser reconocidas como tales, como, pois, por eso antes levaban o que era a cara tapada. En fin, que son moitas as correntes de opinión que dicen de onde pode vir tanto a máscara do boteiro como outras, non? O boteiro, bueno, pois xa vedes, está formado pois o que é a parte máis vistosa, que é a pantalla,
a parte de arriba, pantalla, mitra, bueno, ten a verdade moitos nomes. Está feita cun armazón de aceiro ou de ferro, ornamentado pois con papel de seda de cores que lle van dando voltas, e sempre tratando de que quede moito espazo entre as diferentes formas, pois un pouco para que non faga moita resistencia ao aire, porque para ir correndo, porque moitas veces o conxunto de pantalla con máscara pois chegan 15-16 kilos, entonces levar ese peso enriba da cabeza pois realmente teñen que ter pois eso, pouca resistencia ao aire. Esta pantalla vai anclada no que é a máscara, no que é a careta, que está tallada en madeira, que leva, bueno, pois unhas correas atrás para asegurar o amarre para que non se caiga. Despois, o outro elemento tamén importantísimo de gran beleza pois son as camisas, a camisa do boteiro. Bueno, aí podedes ver a figura, ali atrás están, bueno, pois está feita sobre unha base dunha, bueno, que sería unha sudadeira de ahora, pois van fruncindo o lazo, que chegan ás veces pois 300, 400, 500 metros de lazo fruncido pois por unhas mans que nunca se cansan e dun virtuosismo pois realmente impresionante, non? Despois levan un cinturón coas chocas, que é o que utilizan para facer ruido. Estas esquilas normalmente soen ir colocadas entre 8 e 12, máis ou menos, normalmente unha dúcia de esquilas. Despois o pantalón, cos leggings, que é o que asegura o que apreta abaixo, unhas pezas tamén de coiro, e despois o que lle chaman as botas trotadoras. E na man, pois, ese podo que os falaba antes, unha monca que vai rematada pois ou nun rabo de animal, pois normalmente de raposo, ou senón pois agora pois se pon moito pois las, pompóns de las, diferentes cousas. O boteiro, bueno, pois aquí vos trouxen unhas fotos, pois tamén que como que fixen que a comparsa un pouco para que vexades, non? Estes son unhas fotos son os boteiros que estaban antes na outra comparsa. Bueno, aí están, ao fondo podese ver a vila de Viana, ali de fondo o castelo, a Torre do Homenaxe, e aí pois están eses boteiros, pois seguramente o carón das súas orgullosas nais, non? Que seguramente foi quen lle fixeron o traxe. Esta foto é de importancia porque os boteiros agora levan a camisa enteira. Aquí vemos como solamente é chaleco, vale? Empezaron simplemente, por eso eu falo dunha evolución do zamarreiro ata chegar ao boteiro, non? Foron ornamentando pouco a pouco ata chegar aí, pero bueno, esa é simplemente a miña teoría. Aquí temos un boteiro tamén, pois máis ou menos da época da década dos 60. Este nunha aldea de Viana, en Paradela. Bueno, aí vemos que a camisa tamén vemos que é un chaleco, o pantalón non é como de agora, que simplemente vai un pantalón dunha tela normalmente de cor vermella. Bueno, pois aquí levaban diferentes telas. Me vai estas. Bueno, e aquí temos un boteiro en esencia, non? O que vedes en blanco e negro, bueno, pois eso é unha pasada. O sea, 16 kilos na cabeza dando ese chimpo. Este home, que é o amador de peixeiros, bueno, pois está considerado como o boteiro número 1 de Viana de todos os tempos. De feito, lle deron unha androlla de ouro, que é o máximo recoñecemento a nivel de entroido en Viana, por como boteiro. Hoxe, o que hai ao lado xa en color, é unha foto deste ano. Vemos como, digamos que se arriesga menos, vale, por entenderlo así un pouco, pero de verdade que esta foto é para disfrutala, porque eso é os chimpos que facían antes, pois era unha cousa impresionante. Aquí vemos, pois bueno, diferentes pantallas, diferentes coloridos. Aí vemos unhas, o que é a máscara negra que eu decía, ao lado, bueno, claro, vendo aquí, non sei, bueno, mirando hacia a dereita, vedes negro, e vedes que ao final pois xa vai habendo máscaras que xa están feitas solo coa corda madeira, xa non están en negro. Bueno, unha cousa importante, esta foto outro sen por eso tamén, porque, bueno, diante hai un rapaz que, bueno, aparte de ser meu afillado, que me engrandece moito a min ver que, bueno, pues que sigue a tradición familiar, pois eso, porque é unha cousa moi importante, non? Como vamos tratando de que os nenos, eles xa o reclaman tamén, de que sigan coa tradición.
e se sigan vestindo empecen a vestirse xa de boteiros, non? Bueno, pois como Héctor antes, que era peliqueiro dende os 3 anos, bueno, pois o meu afillado aí tería uns 9, pero xa tamén, pois máis ou menos, xa desde ben pequeno, pois xa se iba vestindo de boteiro. Aquí temos o que vos falaba antes, non? Este é un boteiro recente, é unha obra de arte, non digo que non, está feito por ademais un artista impresionante, unha muller de Quintela, Nieves. A pantalla é impresionante, está todo tallado en madeira, pero bueno, un pouco como se está perdendo o que é a esencia do boteiro. Cada vez vemos máis máscaras así, son moi bonitas, teñen moito traballo, son realmente impresionantes, pero a min me está un pouco preocupando todo isto. O digo aquí neste foro, bueno, pero tamén o digo ali en Viana, inda que ás veces pois teña algunha discusión coa xente. Aquí, o que vos falaba antes, dous folións de Viana, o de Vilarmeo e de Fornelos de Filloás, un pouco por emparentalos co boteiro, non? O que vos falaba do boteiro de Fornelos é máis parecido o de Vilariño, de Conso, e o de Vilarmeao máis parecido ao que é a máscara de Manzaneda. Incluso neste caso, porque tamén Vilarmeao está máis preto de Manzaneda que de Viana. Neste caso, incluso máis que a de Manzaneda, a dun pobo de Manzaneda, que é Langullo, donde tamén se diferencia de Manzaneda en caso de Langullo, levan a cara tapada, levan careta, e os de Manzaneda non, as máscaras. Entonces esta en Vilarmeao algúns levan, outros non. En fin, o quixen poñer un pouco para que se vexa a diversidade que hai dentro das máscaras de Viana que van no folión, o que sería o máis parecido aos boteiros. E bueno, unha vez rematado pois o que son o paseo polos personaxes, pois o que falaba antes Rafa, non, do folión. Bueno, hoxe vos comentaba antes no desfile do Domingo Gordo, o Domingo de Entroido, pois este ano, como vos decía, 32, me dixeron folións, 32, 33 folións que desfilaron. Bueno, os folións se puxen aí un pouco por tentar explicar un pouco de onde ven, non? Tamén diferentes orixes, que se pode dicir. Bueno, pois eu emparento un pouco pois co que eran as antigas folías de finais da Idade Media, no século XV, que eran esas representacións musicais que facían, e que eran, bueno, unhas composicións musicais pois moi concertan sempre coa mesma cadencia, moita monotonía, ou a veces un pouco máis, bueno, dependendo. Esos son precisamente os toques diferentes que ten cada un dos folións no concello, que todas as aldeas de Viana pois haberá 10 ou 15 folións distintos, e cada un ten o seu toque distinto, non? Entonces, bueno, pois un pouco eu penso que están emparentados e que parten do que serían as folías que precisamente son orixinarias de Portugal. Ahora o folión de Viana, pois bueno, participa en perdonade, participa en diferentes eventos, tanto as Xornadas da Máscara en Lisboa ou en diferentes sitios, pero non é de agora, non? O folión de Viana pois xa tiña ido antes, iba por aí, estivo en diferentes puntos de toda España. Esta é unha foto pois do ano 90, pois na Praza de María Pita da Coruña, onde sí que o folión levaba todo, boteiros, a xente perfectamente traseada, e como vemos nunha esquina pois tamén a mula e o maragato. Digamos que o folión de Viana pois sempre estivo presente en diferentes eventos organizados noutros sitios, sempre foi reclamado, porque eu creo que, o sea, realmente un desfile de folións como de Viana, con tanto número de folións, bueno, pois eu penso que é único, de un valor antropolóxico pois realmente impresionante, é para velo. Nese Domingo Gordo, onde se fai o desfile dos folións, bueno, pois agora o que facemos é pois o de sempre, pasar todo o consumismo, e entonces pois nada, montamos unha festa, a Festa da Androlla, unha festa que este ano celebramos a 45 edición, unha festa que empezou nunha reunión de amigos 14 ou 15, e agora se xuntan pois máis de 2000 comensais no pabellón polideportivo da Vila. Androlla é o produto típico noso, e bueno, os preparei isto un pouco para
vexades foi acreditada pois como co distintivo de indicación xeográfica protexida, e como tal pois ten que cumprir uns parámetros de composición, adobe, curado. Bueno, pois aí os poño un pouco para que leades o que é o noso produzo estrela na mesa, que realmente non sei se tivestedes ocasión de probalo, pero o meu amigo Fran di que sí pero é realmente apetitoso para comelo, hasta dá ganas de darlle un bocado hai máis. E despois o noso entroido, pois que empecé este viaxe dende o 1900, pois remata pois neste 2015 no que é o martes de entroido, que é onde se produce as fariñadas na Praza Maior da Vila. Pois o que facemos é todo o mundo sair á rúa a botarse fariña. Como vemos, aí vemos o que vos falaba antes, o folión rural, e aí vemos como varios vestidos de vellas, que bueno, que tamén, como vos decía antes, se está intentando recuperar. E remata o entroido de Viana pois coa queima dos lardeiros. O martes ás 12 da noite todo o mundo se xunta na Praza da Vila e nos poñemos tocando folión mentras arden os lardeiros. Tócase o toque do folión de Viana. Podo poñer un vídeo? Como... Donde lle dou agora? Vos trouxen un pequeniño vídeo, dalle para baixo, aí queima, de nada, son un minuto, abrir con, para que vexades bueno, pois esta a queima do lardeiro co que acaban os actos do entroido en Viana. Aí vemos a xente de, bueno, pois isto o gravei eu con meu teléfono, a calidade non é moi boa, pero sí que, bueno, un pouco para que vexades como remata o entroido en Viana. Antes non remataba así, o que contaba Tenorio non era isto, remataba nun fiadeiro comendo noces e castañas e sopa, pero, bueno, ahora acabamos deste xeito quemando os lardeiros, e o toque esta cadencia, este toque é o do folión de Viana. Non sei se algunha vez o tedes escoitado. Vale, mentres arden pois a xente toca seguido. Bueno, aí vedes toda a xente enfariñada e todo o mundo pois rendendo homenaxe aos lardeiros e coa pena do entroido que se vai e a ilusión polo que nada, dentro dun ano pois volverá outra vez. Bueno, isto é o que é o entroido de Viana. Prepareivos unha para explicarvos un pouco, porque, bueno, o entroido de Viana é un máis dentro de toda a variedade que temos, non tanto só en Galiza, sino en Ourense, non? Eu, como veño de Ourense, da provincia, bueno, pois me parece que a riqueza, o sea, a mí que me parece que a festa do entroido pois é a festa máis impresionante, pois eso, a nivel pois eso, antropolóxico, porque é tal a variedade que se pode ver, pois que é realmente impresionante, non? É posible que haxa máis máscaras que estas que eu puxen aquí, hai algunha máis que incluso, bueno, pois se cae, pero non puiden recuperar, ter acceso a ninguna das imaxes, pero esta variedade, a verdade é que fala por si sola, o sea, fala, digamos que como reflexión final, que, bueno, pois que é algo que, pois como no caso de Viana, pois ven dende hai máis dun século, e que é algo que temos que coidar, respetar, que non o podemos deixar perder, un pouco por respeto á propia festa, á propia cultura, a propia cultura do propio, non, de Galiza, e tamén por respeto pois a tantos antergos que loitaron pois para manter tamén isto. Entonces penso que como reflexión final pois que todos pensemos un pouco e que arrimemos o ombreiro para que pois que esta festa e toda esta variedade de personaxes pois que non se perda.
moitas grazas a Carlos por achegarnos estes últimos 100 anos do entroido de Viana, que seguro que se remonta moitísimo no tempo, como todos os entroidos galegos e europeos. Con el rematamos as charlas de hoxe. Animo vos a que veñades mañán, que vai ser tan interesante como hoxe. Vou vos avanzar un momento as charlas de mañán, e se algún ten algunha última pregunta ou algunha cousa que quera comentar agora é o momento, e senón, pois, mañán ou cando querades o sair. Eso xa deixo bola a vos. Non, só teño unha preguntita. Se pregunta, Rosa. O Irrio de Castro Caldelas está metido tamén dentro do que as máscaras dun entroido? Bueno, eu puxen como máscara unha sae na festa patronal este de Castro Caldelas, entón sabes máis que a min. Se xa dun sitio non implica que sea unha máscara. No, me refiero que me ruborizo tratar de contarlle algo a alguén así do sitio. No, o puxen como variedade de máscara, non? Porque hai moitas máscaras incluso que son máscaras de reis. O primeiro domingo despois de reis hai moitas zonas, antes o comentaba ali no fondo, donde se fan diferentes mascaradas. Tanto en Galicia, eu coñezo varias que tuve a ocasión de visitar, sobre todo en Asturias, en Cantabria, que o primeiro domingo despois de reis fan unha mascarada. Entonces, bueno, pois non sería o caso do Irrio, hai algún outro que tampouco sería o seu caso, pero sí que as quixen incluir porque tamén, bueno, pois poden sair no entroido e forman parte pois desa variedade tan grande de mascaradas que hai puxen a provincia de Ourense, pero vaya, as outras 3 provincias pois tamén ten unha variedade pois impresionante. Alguén ten algunha pregunta máis? Alguén que quera comentar algo? Relacionado coas charlas do entroido, claro. Eu digo curiosidade, quen coordina, organiza, promove en Viana, por exemplo? Bueno, pois agora o están deixando todo nas mans da Asociación de Folións Rurais de Viana. Bueno, a cabeza visible pois é un compañero que se chama Jorge. Digamos que o Concello pois un pouco se desvincula e deixa nas súas mans, porque despois o que a festa da Antrolla, o desfile porque eso prácticamente digamos que o pueblo se enche solo, non? O reclamo está aí, pero sí que o que a hora de tratar de marcar as pautas, de poñer que día facemos isto, que día facemos aquelo, pois eso está levando a Asociación de Folións Rurais, coa que, bueno, colaboro e lles fixen esa guía que tedes, e realmente que son eles quen están levando o peso de todo. Este ano organizaron en colaboración coa Saga pois a primeira xornadas de máscara ibérica en Viana, e bueno, a verdade é que foi un éxito, pero sempre as iniciativas surden desta asociación e son as que levan ahora mismo a voz cantante en Viana, sí. Eloi. Bueno, o primeiro noraboa, tanto a ti como a Saga por invitarte, é un lujazo total. Espero que nas actas do ano que ven estén todo ese material de primeirísima man, é completísimo. Gracias. Solo unha pregunta. Tú estás nun folión concreto, un folión alternativo. O sea, porque vos intentades recuperar todas as máscaras, todos Sí, Viana, o que é a vila de Viana, bueno, pois actualmente hai dous folións, que é o folión alternativo e o folión do Casco Vello, que chaman o folión do Cabo da Vila. Anteriormente había outro folión, que era un siguen tocando, pero bueno, tocan outras aldeas, e había, digamos, o que chamaban pois o folión oficial da vila, non? Donde non había ese espírito de entroido. Entroido sair todo o mundo á rúa, todo o mundo a disfrutar e todos con todos. Entón, había esa forma de bueno, que había un folión no que para tocar pois tiñas que, pouco menos que facer unhas oposicións. Eu, de feito, cando empecé toquei nese folión de pequeno, pero a través dun amigo que me meteu, o sea, era unha cousa para mí non tiña sentido. Entón, de repente, pois a unha xente, entre os que está meu irmán, que está aí presente,
pois deciden que non, que vai a ser eso. Bueno, pois se non podemos tocar neste folión oficial, pois bueno, a xente envían a verdade é que hai xente moi ingeniosa e din, bueno, pois se non tocamos no oficial, pois imos fundar o folión alternativo. Entonces, bueno, así empezou esa idea. Ahora mismo eu penso que o folión, bueno, somos este ano desfilando, pois chegamos ás 100 personas, non? Dentro do folión recuperamos, sacamos uns 15, 20 boteiros, sacamos a mula, bueno, vamos recuperando. É un folión máis, o que facemos é, digamos que tamén estamos dentro das asociacións de folións rurais, visitamos diferentes aldeas, pois para que despois, ou diferentes, tanto do concello como de fora, pois no Tameirón a Gudiña, Petín, diferentes que vamos andeles para que despois eles o domingo pois nos veñan a render tamén a visita. Digamos que lle sacamos as castañas do lume ao concello nese sentido de ir facéndonos para recuperar a nosa festa, para que non se perda, pois todo que o traballo, digamos, sucio de ir aquí a tocar aquí, mañán ali a diferentes sitios para que despois pois chenchan a túa vila no domingo gordo. E bueno, estou moi orgulloso de tocar o bombo nese folión. Un bombo que eu tamén me fixen con infinita inferior calidade ao maestro que está ali atrás, pero tamén toca. Bueno, pois se non hai máis preguntas, o tema de que haxa folión alternativo, eso, vamos, se neste país non hai versións alternativas, non hai nada. Hasta hai un desembarco vikingo alternativo, sabes que van dous barcos, o oficial e o alternativo, que intentan ir cunha panoplia de vikingo e non con eses cornos que non ten nada que ver cos vikingos. Pero bueno, hasta hai dous barcos, o oficial e o contraoficial. Bueno, pois, se queredes damos por zanjadas hoxe as xornadas. Anuncio vos que mañán presentaremos o libro A danza dos labregos, estudo do entroido de Marcón, ese traballo, intento de traballo de recuperación, é a fase previa, non, de documentación do compañeiro Xosé Anxo Rosales. Presentarase tamén os Xenerais da Ulla, Unidade Didáctica para a Educación Infantil e Primaria, que presenta Carmela Sánchez de Noga, unha proposta moi interesante para estas unidades didácticas para chegar aos rapaces, pois todo o mundo do entroido. Teremos unha conferencia de Xerardo Santomé sobre Piténs, entroido no Ío, na comarca do Morrazo. Suso Fariña falará do entroido da Limia, e acabaremos cunha mesa redonda, debate, preguntas, e para pechar as xornadas teremos unha actuación a cargo de Carmen Gallego, que é violinista e unha das poucas intérpretes de níquel arpa na Península Ibérica, e César Loureiro, que aparte de ser un luthier excepcional, toca a zanfona, o sea que quen o perda, non sei se mañán hai fútbol, non sei destas cousas, hai Sálvame de Luz, pero bueno, se queredes vir e pasalo un pouco ben e aprender, que tampouco está de máis, pois podedes aprender ou ensinarnos, obviamente os que estamos aquí. Estaremos abertos, como sempre, no horario da exposición a partir das 11 da mañá, fecha ao mediodía, porque a xente ten por costume comer, aínda que non co paro, eso se está perdendo tamén, unha tradición que se está perdendo, e abriremos o que son as xornadas, as conferencias, a partir das 6:30, vale? Bueno, grazas a todos por vir e grazas a vos. Bueno.